o aniversario. E ustedes, Ferrari dos cortasetos. Pode deixar tuxir el tras tan limpa que vai parecer o Bernabéu. Isto hai que saber gobernar, home, non é un xoguete. Pero se espailar ao Moncho, que lle queres contar os dentes? Vasme falar ti a min de ferramenta, ti e a min, Moncho. Que podan as maceiras cos coitelos da cociña. Ese era antes, home, que non tiña nin idea de plantas. Agora a cousa cambiou, Teño o xardín de atrás que parece o Museo do Prado. Sí, home, un cadro de Picasso a cacho. Clino, home, Picasso era italiano. O que? Hai veces que me pon dunha mala hostia que me... Se podo as maceiras co coitalo é porque non teño outra cousa, que pasa? E agora que digo isto, teño a sensación como de que estou esquecendo algo. Hoxe é o noso aniversario de boda. Así que toma, non volvas cedo. Teu pai e máis eu queremos estar un cacho sós. E que fago? Que fago, que fago? O que queiras, Kevin, dentro dos límites. E que límites? Que límites, que límites? Que límites van ser? Os de sempre. A Garda Civil, preñar alguén, queimar o monte. Eses límites. Bo, 34 milímetros entre cuchillas, 700 vatios de potencia e 3.000 carreiras por minuto. Eses son os poderes do meu cortasetos XP3000. Hai nos mellores. Por que o digas ti? Digo, porque eu sei. Ese non é argumento, Moncho. Iso é, aí falou. Digo porque veño de comprar o mellor do mercado, oiches? A miña é como a de Schwarzenegger, caja pola túa. Compraches un cortasetos? Eu non comprei e encargueino na fábrica, porque é como o Rolls Royce, hainos que facer por encarga. Carallo! Non encargará nada, por suposto. O que pasa é que ás veces un home ten que facer o que ten que facer. Non queda outra. O meu cortasetos vai ser mellor que o de Puscas, punto e final. 2 semanas? Oh, non me vale, amigo, non me vale. No, preciso xa. Porque é para un regalo. Sí, é un regalo, que pasa? Xa sei que parece excesivo, pero é que eu son un tipo espléndido, que lle me facer? Si, pago os portes e pago o que faga falta, pero, por favor, ten que estar hoxe mesmo, Hoxe mesmo. Vale. Veña. Ahora, Elvira, que tal? Estaba aquí encargando... A mí non me tes que dar explicacións, Monchiño. Ai, non. Vale, pois, mira, vou sair un momento que teño que facer uns recados. Eu tamén teño que sair. Vou ir á perruquería e despois vou á mercería a ver se atopo un conxunto deses picantes. E aí, xusto aí, foi cando me veu a min outra vez a sensación de que estaba esquecendo algo. Pero claro, cando un home ten na cabeza un cortasetos de gama alta, comprenderedes que non pode pensar noutra cousa. Aquí o tendes. Tecnoloxía xaponesa, Casa Yokohama. Unha fermosura. Ben, non está mal, non? Ois, e falando de fermosuras, perdoando, a que viña feito un pinceleiro un cacho era a tua muller. Elvira, Sí, guapísima. Viría de perruquería, supoño. cos anos, un aprende a ler entre as liñas da vida. E cando Elvira vai á perruquería, significa que está de bo humor. Claro que boa falta a facer para que entenda que gastase medio soldo nesta maravilla. veña, pasa aí. Non, Kevin, chegou tua nai. non sei. Mira o que comprei. Para que iso? Tecnoloxía punta para rozar. Queres que vayamos aí atrás a darlle caña ás silveiras? Non podo, quedei cos colegas. Non sei que dixo mamá que tiñades que facer despois, Veña, chao. E outra vez ese rum, me home. Hai algo que se me está pasando, algo que teño esquecido, pero que non quere sair. Hola, Monchiño, xa estás aquí. Sí, é que che quería ensinar unha cousa que comprei. Non te enfades, non me fun ao barato, pero é que... Pero, home, que importan os cartos? Están para eso, para gastalos. Tamén tes razón. Ademais, unha data como a de hoxe, o noso aniversario. Tal, o aniversario. Mira ti o que era, Sabía que se me estaba pasando algo, sabía. Pero é que levamos unha vida tan chea de datos. Todos son números, toda a información.
Como pode un home acordarse de todo o que ten na cabeza? Como pode? É humanamente imposible. Toma, o teu regalo. Tampouco facía falta, muller. Que? É a min cando me toca. E como pasa case sempre nestas situacións límites, había varias opcións, todas elas moi perigosas. Unha, podía dicirlle que esquecera por completo o noso aniversario. Error. Eso sería prácticamente un suicidio. Así que tiña que tomar unha decisión imaginativa e arriscada. Ala, aquí tes, 600 euros de nada. Pero, como ti dixeches, pa que son os cartos, por favor. Gustache, non? Que cara puxeches. 600? Eu mátote. Sabes o que vou facer eu con isto? Vas ver. Mira o que fago, imbécil. Mira, Mira, desgraciado. Tirouno pola ventana. estou te dicindo. E ainda menos mal, que cando se puxo a desempaquetalo, agarrei un medo, me home. É que Elvira con bicho dese na man ten que dar un medo. Te bicho Robocop. Perdía Terminator. Non, eu a televisión non vexo, pero somos amigos. A ti cando che faga falta o cortasetos, pides unha xesta. Ora, graciña só. Pasa que estou pensando en deixar a leira a monte. O logo, tema resolto. Sí, o carallo. Ainda lle teño que comprar algo de regalo a Elvira. Ou eso, ou seguir dormindo no coche. Eu verei. Vou te dicir unha cousa, Moncho. Eu de ti descartaba todo o que é o tema ferretería.